no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida ao noso programa especializado no mundo mariño, informar nesta semana de Nadal, na que inevitablemente teremos que falarlles da suba de prezos de algunhas especies de peixe e marisco. Estaremos tamén en Boiro para falarlles do proxecto de construción das novas instalacións do Club de Remo Cabo de Cruz. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Chega o Nadal e con ela a tradicional suba de prezos do marisco. Novo conflito aberto na confraría de Carril. Un grupo de mariscadoras denuncian que o Pósito retiroulles da lonxa o marisco que recolleran en zona aberta. As novas instalacións do Club de Remo de Cabo de Cruz serán unha realidade o próximo ano, despois de que o Executivo incluíse unha partida nos presupostos para o 2018. A tan só 3 días da noite boa, os prezos de algunhas especies como o percebe ou o camarón xa se dispararon. Pola contra, nécora e centola permanecen estables. Como cada ano por estas datas, toca falar de suba de prezos, aínda que desta volta o encarecemento non se está a notar tanto no marisco como no peixe. Especies que adoitan ser económicas, como a pescada, chegaron ata os 18 euros, situándose ao mesmo nivel que algúns mariscos. Ayer estaba a merluza a 18 euros o kilo. Eu jamás a vin tan cara. Estaba a 18 euros o kilo e con cuentagotas. Si, a verdad que estaba o pescado, tanto o pescado como o marisco aínda, bueno, pero o pescado está carísimo, carísimo. Pola contra, algúns mariscos, como a nécora ou a centola, non experimentaron aínda subas desorbitadas. O a nécora teño a case ao mesmo precio do que tiña a principios de mes, non subeu nada, nin... A ver, non hai moita, pero bueno, non subeu tampouco. Non así o percebe ou o camarón. Quen queira consumilos neste Nadal terá que rascar o peto. El camarón está carísimo e despois o outro non tuvo mucha subida, en proporción a las fechas que estamos. Pero bueno, el camarón sí que tuvo. Marisco tamén le llega, está a 30 euros la centolla, camarón a 150, el percebe a 250 e así. Con estes prezos non é de extrañar que moitos compradores foran previsores e xa teñan os conxeladores cheos das viandas que van cear en Noiteboa. Outros prefiren comelo fresco, pero arriscanse ou a que non haxa ou a que estea moi caro. Eu non esperaba víspera, pero vou collendo así pouco a pouco. Tampouco non somos moitos para comer, así que non me fai falta un congelador cheo. Xa teño comer. Xa teño congelado, camaróns, bueno, o que usamos. Non se pode esperar ao tipo de... Porque sube moito. Hombre, claro, a diferencia é grande. Tengo pensado nas centollas, pois, alguna cosiña nas nécoras buenas e así. Non sei se mirou xa algo así de precio, se lle parece que están caros. Non, está bastante normaliña a cousa. Sí, é semana do... Ainda non, este ano non, está todo moi caro. Faceremos un cocido con cerdo da casa e caminando. Sí que si coges con mucho tiempo, mucho no, pero 15 días antes moi bien, si no despois non te compensa casi. Eu creo que a xente xa ten de todo, creo que sí, agora a xente casi, bueno, hai xente na plaza, pero non hai como si fora Navidad, hai xente que xa comprou moitísimo marisco xa, e ten congelado, claro. Si o tempo está bo e hai, pode subir 3 ou 4 euros, pero se o tempo está malo pode non haber ou subir unha barbaridade. Se é así, sempre queda a opción do conxelado, con prezos que se manteñen todo o ano. Un de estrela segue a ser o langostino. Non hai suba, non, porque teñen o mesmo precio.
pode haber algunha cosa en concreto que igual que non hai, entonces hai máis demanda dela e pode subir un pouquiño, pero polo resto está todo igual. Bueno, o langostino sobre todo, sí, o langostino sobre todo, o langostino, boi, pouquiño de cigala, pero o langostino é o produto estrella, sí. Novo conflito na confraría de Carril despois de que unha vintena de mariscadoras denunciaran que o Pósito lle retirou o marisco á venda. Unha vintena de mariscadoras de Carril enfróntanse á confraría. Os problemas comezaron o xoves cando, segundo denunciaron as mulleres, o Pósito retirou da venda na lonxa a produción de 3 delas. A praia de Compostela está toda aberta. Hubo 3 traballadoras que no seu dereito, no seu pleno dereito, foron a completar o marisco nunha zona que, según eles, non se podía, como vedes no papel, sí que se pode. E a esta xente, ao chegar á tarde, vamos a mirar os tiques e cando ven que en Infolonja non teñen o seu marisco. Vimos a lonja e resulta que o marisco non está nos seus códigos, está no código de venta da cofradía. En plena campaña navideña nos mandaron traballar unha zona onde a ameixa, aparte de ser escasa, era moi pequena. Entonces decidimos, as miñas compañeras e máis eu, ir a unha zona onde sale unha ameixa máis grande, e gañar máis cartos. O enfrontamento rematou coa intervención da Policía Nacional e os gardacostas que levantaron acta da denuncia. Lonxe de por fin o problema, o venres repetíase a situación. Nós o que queremos enseñar é que nós estamos cumplindo con o noso traballo. Aquí o que pon é extracción para viernes día 15, Ancho, que foi onde estuvemos nós. E onde mandou hoxe a directiva, é unha zona que aquí non pon no papel. Que está toda a playa aberta, eles poden traballar tamén ali. Nós non vamos a ir en contra dos nosos compañeiros. Hubo compañeiros que teñen medo e van ali porque teñen medo. Dende a confraría alegaron que o marisco fora recollido fora das zonas de explotación prefixadas e cun cupo diferente ao acordado. As afectadas, que na segunda xornada foron ao redor de 20, defenderon unha resolución que indica que toda a praia está aberta ao marisqueo. Chamamos ao guardacostas, o guardacostas tamén presentou un acta en conforme nos collemos o marisco donde está aberto legalmente, mandou os vigilantes da cofradía a vaciarnos o marisco. Os vigilantes, como viron que estábamos nunha zona que non se podía tirar o marisco porque estamos traballando legalmente, dixeron que seguiremos traballando porque non estamos facendo nada ilegal. Pediu os nosos nomes para seguir amedrentándonos e todo canto as artimañas de sempre. Nós non nos vamos a ir coa legalidade, ni nos vamos a pasar a ilegalidade, vamos a ir sempre co legal. E nós podemos traballar a playa, é o que vamos a facer. Tras presentar unha nova denuncia, as afectadas acudirán ao xulgado para reclamar os cartos perdidos das súas xornadas laborais. Ademais, apuntan os conflitos internos da confraría como a causa desta situación. Isto é a gota que colma o vaso. Aquí hai unha reunión, unha directiva, se chama a 3 persoas da directiva, as outras 3 non, porque non son afíns. Isto non pode ser. Isto a Consellería ten que formar parte, ten que tomar parte xa, porque senón nos queda presentarnos diante da Xunta, manifestacións a Santiago, acampar ali, ou a ver, isto ten que tomar parte, ten que reventar por algún lado, ou a Consellería toma parte, ou nós tendremos que estar todo o día no xulgado. Nós vamos ir ao xulgado. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Balance máis que exitoso do plan de limpeza de dársenas portuarias acometido por Portos de Galicia en 5 peiraos da provincia de Pontevedra. O presidente de Portos de Galicia fixo público que o día 14 de xuño será aplicable na nosa comunidade a primeira lei de portos autonómica, unha lei para a xestión e administración portuaria que xa foi publicada no Diario Oficial de Galicia. Unhas declaracións que Durán realizou durante a presentación do balance do Plan de Limpeza de Dársenas 2017, un plan que neste ano cumpre a súa 4ª edición e que o presidente considera imprescindible e fundamental na actualidade. Durán quixo lembrar que o plan de limpeza de dársenas non é unha dragaxe, senón que aquí se realiza unha recollida selectiva de residuos. E sempre comentamos que non se trata dunha dragaxe, porque unha dragaxe implica a retirada de materiais como pode ser áridos, lodos, finos, temas que se van
depositando pois cos procesos da dinámica litoral, etc. Senón que aquí son obxectos, pois, a veces moi curiosos, como pode ser algunha moto, algunha bicicleta, outras veces son obxectos que caen xa dun xeito quizás máis accidental, como pode ser unha caixa na que se descarga o pescado dun barco empeirao, ou unha nasa, ou pois, a veces defensas dun barco, esas rodas que lle dan protección ao casco, e, bueno, pois son as que se están producindo. No 2017 este plan estivo activo en 5 portos da provincia de Pontevedra, en Cesantes, Baiona, Bueu, Meloxo e Vilanova. No que é o ámbito das Rías Baixas entendidas, por suposto, tamén coas que corresponden á provincia da Coruña, foron neste ano 24.560 kilos e dos cuales na provincia de Pontevedra foron 18.060. En consecuencia, total de 4 anos de vixencia deste plan, 166.310 kilos de residuos. O presidente dixo esta mañá que para Portos de Galicia esta liña de traballo é fundamental. Un plan que busca, sobre todo, 3 obxectivos: mellorar a seguridade nas augas internas, protexer a fauna mariña e reforzar a sostibilidade ambiental. Damos agora conta doutras novas nun formato máis breve. O Servizo de Gardacostas de Galicia e a Garda Civil de Boiro comisaron máis de 330 kilos de marisco nun operativo conxunto desenvolvido na parroquia rianxeira de Taragoña. Os axentes inspeccionaron 2 vehículos onde se incautaron de 115 kilos de ameixa xapónica e 6 de berberecho que non cumprían coa normativa, polo que ambos os 2 transportes foron paralizados e precintados. Tras comprobar o nome do establecemento ao que estaba destinada a mercadoría, os axentes procederon a inspeccionar a instalación. Trátase dunha depuradora que ten suspendida a actividade dende o mes de outubro, pero que continuaba activa, posto que contaba nas súas piscinas con máis de 200 kilos de diversas especies de bivalvo. Portos de Galicia investiu ao longo deste exercicio máis de 400.000 euros na mellora de instalacións de amarre, pantaláns e fingers nos distintos peiraos de titularidade autonómica. A maior parte dos portos barbanzáns resultaron beneficiados por estes investimentos, con actuacións en Muros, O Freixo, Testal, Portosín, Porto do Son, Palmeira, A Pobra, Escarabote e Rianxo. Na maioría dos casos acometéronse traballos de mantemento para mellorar as condicións de seguridade e operatividade dos usuarios dos portos. As novas instalacións do Club de Remo Cabo de Cruz serán unha realidade en 2018. Trátase dun proxecto longamente demandado que contará cun investimento próximo ao 1 millón de euros. Será, sen dúbida, a obra estrela para a vindeira anualidade, dando resposta ademais a un bello compromiso do actual equipo de goberno. Segundo o alcalde Xoán Xosé Dieste, para poder levala a cabo, foi necesario saldar antes numerosos atrancos, entre eles a reducción do deslinde de costas ou a aprobación do plan de usos das instalacións portuarias. Foi un longo recorrido, porque ao longo desta legislatura traballamos moi duro en 2 aspectos. En primeiro lugar, reducir o deslinde de costas que foi fundamental para que se pudera realizar esta obra, que afectou tamén a 4 áreas significativas de Cabo de Cruz, de todos coñecidos, a 4 núcleos, e tamén o plan de usos que houve que facer en Portos de Galicia, que ven sendo como plan urbanístico do Porto. Isto foi un proceso administrativo longo que nos levou 2 anos cada un, e o que nos permite isto é facer este club de remo destas dimensións. En estes momentos estamos traballando no que é en revocar a actual concesión e facer unha nova concesión, dado que hai un novo edificio, unha nova ocupación e unha nova superficie, e tamén estamos facendo os trámites con patrimonio, porque ali sabemos que hai o castro do Achadizo, que ten unha afección importante sobre toda esta zona, pero que non vai a ser impedimento, queremos nós, para facer esta obra, dado que xa se fixeron actuacións importantes dentro do Porto. Esa zona xa foi desterrada xa hai casi 40 anos para facer tamén ese clube de remo que actualmente é o que existe, non? A obra, cun custe que se achegará a preto do 1 millón de euros, virá a satisfacer as necesidades dunha entidade, como é o Club de Remo Cabo de Cruz,
das máis senlleiras da localidade e tamén unha das que maiores éxitos deron ao deporte local nestes últimos anos. Un deporte que senlleiro en Boiro, un clube histórico que dou dos mellores hitos deportivos e éxitos ao noso concello, por lo tanto unha obra merecida, moi demandada, que ven dar a prestar un servicio imprescindible básico tanto para as categorías seniors, pero sobre todo fundamentalmente para os rapaces e todos aqueles que van a ser o futuro do remo en Boiro. As novas instalacións, cuxo inicio das obras podería iniciarse xa nun prazo duns 5 meses, incluirían uns novos vestiarios, un ximnasio, un moderno foso e tamén un almacén para material e vehículos. Son as instalacións en unha edificación totalmente nova, cuyo importe a inversión vai a ascender a 996.840 euros. Vai ser unha superficie construída de 1.896 metros cuadrados, dos cales, basicamente, en líneas generales, as cifras máis significativas serán 430 metros cuadrados para un ximnasio, para unhas aulas 80 metros cuadrados, un foso 220 metros cuadrados, vestiarios 250 metros cuadrados e disporos para almacéns de vehículos, tamén para almacéns de embarcacións, traineras, trainerillas, bateis, 500 metros cuadrados. Por lo tanto, esperamos que en torno a 5 ou 6 meses iniciar a licitación, a contratación, e para isto nestes presupostos, xa que non se van a utilizar todos os cartos este ano, porque por o tema administrativo adicamos os 300.000 euros para empezar a obra este ano, e bueno, os restos 666.340 irán no próximo presuposto, dado que a meirade, máis da mitad do ano, se vai a dedicar ao proceso administrativo de concesión e ter os permisos de patrimonio. Pois así, con esta boa nova para os remeiros crucenses, chegamos ao remate do noso informar desta semana. Tan só nos queda despedirnos, lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Que pasen boas festas. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.